Bo día a todos e a todas. Imos a dar comenzo á sesión extraordinaria co primeiro asunto da orde do día, que é a aprobación das normas sobre designación dos compoñentes das mesas electorais con motivo da realización das eleccións ao Parlamento Europeo do 9 de xuño de 2024. Ten a palabra o señor secretario xeral do Pleno. Bo día a todos. Son as mesmas normas que se efectuaron nas dúas últimas eleccións baseadas nun programa informático do Instituto Nacional de Estadística. Agás que plantexa algún problema ao programa, que sempre é humano que pode suceder, pois faríase conforme se fixeron as dúas últimas sesións para elixir as mesas electorais. O segundo asunto da orde do día é a designación dos compoñentes das mesas electorais en base á aplicación das referidas normas, tal como apuntaba o secretario xeral do Pleno, aínda que se fixeron algunhas probas e houve algunha dificultade non só no Concello, sino no conxunto do Ministerio coa aplicación. Agardemos que non haxa problemas. En caso de que haxa, recurriremos ao método tradicional. Pararíamos, se lles parece, o Pleno e volveríamos a quitar as bolitas, pero se é posible, a ver se funciona o sistema. Co cal, comenzaríamos coa designación dos componentes e poríamos en marcha o sistema neste momento, non?
Finalizado o sorteo sin maior incidente, procederíamos a levantar a sesión e dar por concluído o pleno. Nada máis e moitas gracias.